¿Qué? É o que me dá... O que pasa ao vir de cazo? Que entra-me sempre ter máis ganas de mixar. Oh. A ver. Tamén ando eu mal no estómago estes días, pero... O teu ainda deve ser da próstata. Xa da tua familia xa padecía moito deso, alo te que mirar. Non é da próstata, non é, que isto é de... Sabes a que lle boto a culpa? A que? Que normalmente sempre lle tomo a 7 e outro, a 8 chupitos, bien, antes de salir da casa, cando vimos ao monte, e o que entonan xo corpo, sí, pero a min dá unha ganas de mixar que non é normal. Non teño a costumbre de beber antes, ou é máis durante, pero hoxe non vou fazer moito porque hoxe teño un pálpito de que hoxe vai ser un bo día de caza, eh? Así que, veña. Vamos que eu non sei, hoxe me dá moa alma. Mira. Debe ser un bicho grande. Mira. Ahí está. Quieto. Mira, é un xabarín, eh. Mira. Pois eu deixa-me a mí. No, deixa-me a mí, que hoxe é o día perfecto que trouxen as balas novas. E é perfecto para un bicho así. Como balas novas? Unha bala con cabeza explosiva. Dios. Sí, y está onde la matan. ¿Qué van a hacer? Mira, padre. Dios mío, un pedazo bicho. Atínate. Tranquilo. Vaya a ver cena este juez. Quieto. Pues las balas son boas, ¿eh? Ni soy un disparo, deben ser silenciosas. Lo que pasa es que tu puntería es como la de siempre, ¿vale? Se adotaron xabarín en camariñas. Que carallo é isto de... Oh, visto isto ule como o supositorio que estou tomando polo dolor de estómago. Como que estás tomando? Estarás metendo no cu. Ay, Dios mío, dispara chico o supositorio. Creo que yo metí si, poco. Confundime, porque isto tivo que ser a miña muller que sempre se mete onde non cambiou os cartuchos de caixa. Unha cousa che digo. Que? Sempre de frente a min, entendido? Pero por qué? Porque se che cambiamos as caixas dos supositores polas balas, es capaz de botar un peido e furarme unha perra. Siempre de frente a mí. Entendido? Xa me dixen o medo no corpo. Te poña nervioso, que eso provoca jase. Relájate. Parece que non, que... Sempre de frente, cuidado.